Porto do Son volverá a ofertar este curso as mesmas actividades deportivas que en anos anteriores. Fará o iso sí con capacidade limitada e un estrito protocolo anti-Covid. Mismas actividades, mismos horarios, mismos lugares, pero que a realidad do Covid-19 que temos nestes momentos. Entón, en Porto do Son terán lugar no pabellón Santa Irene, contaremos con predeporte, acrobacias, baile acrobático, baile moderno, pilates, spinning e fit training. En Porto Sin teremos pilates e spinning, donde se vendo sendo habitual na Casa de Cultura, e atletismo no pabellón David Vidal. Despois, nas Casas de Cultura de Baroña, Xuño, Camaño e San Pedro, habrá gimnasia de mantenimento, e na Casa de Cultura de Queiruga teremos pilates. O Departamento de Deportes oferta tamén os habituais cursos de natación na piscina municipal. A inscripción xa está aberta e, de momento, xa hai algunhas modalidades que esgotaron prazas. Ofertanse cursos de iniciación, de medio, de perfeccionamento, tanto en nenos como en maiores. Temos tamén a oferta do Aquagym, que é unha actividade gratuita para abonados, que está funcionando moi ben tamén, e, de feito, xa temos os grupos pechados, de hidroterapia e prenatal. Entre as medidas excepcionais que se impoñen este ano, destaca o uso obrigatorio de máscara, control de temperatura, entradas e saídas escalonadas e unha maior exixencia de puntualidade. Os monitores tomarán a temperatura á entrada de cada usuario, limpeza de pés nunha alfombrilla que xa ten o produto COVID para evitar elevalo no calzado, gel hidroalcohólico na entrada das clases. Todo este procedimento será escalonado de forma organizada. Unha vez nas clases tendremos as distancias de seguridade en medida de cada aula. As solicitudes de inscripción poden descargarse na web municipal e entregarse ben a través da sede electrónica ou no rexistro do Concello.